Romualdo era un home fino. Polas súas maneiras xeitosas conquireu crecto de home ben enseñado, anque as súas cortesías co chapeu na man non tiñan certamente o cuño da fidelía enxebre. A Romualdo, tan mexeriqueiro, tan fricoleiro, non lle caía un oficio de traballo, e despois de chorarse moito logrou meter cabeza no xulgado municipal, onde viveu esborranchando papel, deica o día do seu pasamento. Romualdo, ademais de escribente, era un gran catador de viño, calidade que lle deixara o seu pai en herdo. Non beber era como non escribir. Moitos groliños de viño enviados de xeito melindroso, letriña miúda con rabiños enribirichados, tan fino no xulgado como na taberna. Romualdo emborrachábase moitas veces, pero endexamais esgallou as pernas. Canto máis viño levase a bordo, máis cortesía facía. Unha vez Romualdo pasou a noite toda de parranda e no intre de chegar á súa casa topouse cuns amigos. Era domingo. Anda, Romualdo, vente connosco que imos xantar a unha empanada. Ben, pero agardai un anaquiño, que vou a dicirlo á miña muller. E Romualdo entrou de seguida na casa. Os amigos sentiron un gran estrondo e despois dunhas verbas adoecidas: Lacazán, borrachón, pelexo. A muller de Romualdo mallaba no home como a quen malla nun fol vello. Plim, plan, plim, plan. Romualdo apareceu amañando a roupa e con cara de ledicia finxida díxolle aos seus amigos: Ímonos xa, que non está ninguén na casa.